Remando todos na mesma dirección, a chegada a Porto sempre máis doada. Para que os seus proxectos avancen, 12 emprendedores do Grove decidiron impulsar unha nova asociación de comerciantes. O novo colectivo nace cunha particularidade. Todos eles son deseñadores e creadores dos produtos que venden. Nos somos comerciantes e creadores. E, de feito, o que nos diferencia é que somos produtores das nosas propias marcas e bueno, damos un punto distinto do que actualmente existe, polo menos, no Grove. O nacemento desta nova asociación de comerciantes e creadores busca facer forza e gañar visibilidade. A súa posta en marcha viuse acelerada pola Festa do Marisco. Este ano, Grove Makers dispón dunha feira propia no recinto do Corgo. Os creadores mecos non disimulan o seu interese en participar neste evento, que atrae a tal localidade a milleiros e milleiros de persoas. Tal e como está conformada a festa agora mesmo, nos axuda moito porque o cartel de concertos propicia que veña un público un tanto diferente, inda que sigue vendo a xente que veña sempre, excursións e tal. Unha vez superado o reto do marisco, Grove Makers aínda ten por diante moito traballo. O seu obxectivo a medio longo prazo é consolidar o proxecto e captar novos emprendedores mecos para que se sumen ao colectivo. A nosa idea é un pouco cando sentemos as bases e salgamos de isto, que foi como que nos levou moito tempo organizar o tema do marisco, pois un pouco cando nos calmemos ahora no inverno, sentar as bases de cuotas de socios e añadir, bueno, que quen se queira unir, benvido é, facer máis socios, porque sabemos que hai xente aquí no Grove que son creativos e que están facendo cousas e que seguramente queren formar parte. Como Grove Makers é unha asociación de comerciantes diferente, as súas estrategias de desenvolvemento tamén o son. Un dos seus plans de futuro é establecer contacto con artesáns de outros puntos de Galicia e mesmo de Portugal. Que podamos traer por xente de fora, e facer unhas cousas a nivel máis Galicia, Portugal. Temos que darlle moitas voltas, pero bueno, sair un pouco do que é o tema mercado. Está moi ben ir a mercados e organizar actividades onde podamos vender, pero bueno, queremos facer algo máis. Entre os produtos que ofrecen os Grove Makers atopamos deseño gráfico, ilustración, serigrafía ou bixutería. Campos todos eles moi diferentes, pero cun nexo común, o gusto polas cousas ben feitas e feitas no Grove.